Indecentes damas, alcoholizados cabaleiros, malvidos á Praza Esperanza. Un lugar onde os vosos desexos non se cumpren e a xustiza feudal exhíbese mediante brutais execucións das que tanto gozades. Salvo cando sodes os protagonistas. Son Don Corvo, bufón do castelo. Ahora non me acordo. Bueno, fago rir, está. Sí, fago rir o... Fago rir a nobreza e chorar a famentos coma vós. En definitiva, a peza fundamental desta historia que vai comezar. Unha historia na que os bos son malos e os malos diferentes. Ahora non me acordo. Indecentes damas, alcoholizados cabaleiros, malvidos á Praza Esperanza. Un lugar onde os vosos desexos non se cumpren e a xustiza feudal exhíbese mediante brutais execucións das que tanto gozades. Salvo cando sodes os protagonistas. Son Don Corvo, bufón do castelo. Fago rir a nobreza e chorar a famentos coma vós. Tamén son espía e ocasionalmente un asasino. En definitiva, a peza fundamental desta tráxica historia que vai comezar. Unha historia na que os bos son malos e os malos diferentes. Velaquí a miña propia introdución desta lenda tan real. Pero non vos enganedes. Que vos vai pillar? La siguiente va a ser amarela. Tranquilo. Indecentes damas, alcoholizados cabaleiros, malvidos á Praza Esperanza. Un lugar onde os vosos desexos non se cumpren e a xustiza feudal exhíbese mediante brutais execucións das que tanto gozades, salvo cando sodes os protagonistas. Son Don Corvo, bufón do castelo. Fago rir a nobreza e chorar a famentos coma vós. Tamén son espía e ocasionalmente un asasino. En definitiva, a peza fundamental desta tráxica historia que vai comezar. Unha historia na que os bos son malos e os malos diferentes. Velaquí a miña proba introducción desta lenda tan real. Porque non vos enganedes, no tempo no que algúns xa vivides, isto sigue presente. E Don Corvo, fostes, sodes e seredes todos.